Penso que todos os partidos políticos tuvemos tempo para analizar e reflexar cales eran os principales problemas que detectábamos na sociedade galega. Eu creo que, sin lugar a dúbida, o desemprego é o primeiro gran problema que perciben os galegos, un déficit claro nas prestacións sociais, as dificultades do sistema financiero galego e as dificultades no acceso ao crédito e liquidez, tanto en autónomos como nos sectores estratégicos. Estes 4 problemas, que particularmente podríamos singularizar como seixe das dificultades que se atopa o noso país en este momento, creo que deberían de ser obxecto de un gran acordo, unha gran proposta por parte de todas as formacións políticas para sacar adiante, pasadas as confrontacións municipais e electorais, unha postura horizontal na clase política galega que nos dice a todos o compromiso de sacarlo adiante. É certo que esta mañá nos levantamos todos, tema que non é menor. España ten o doble de paro que Europa e Galicia ten o doble de paro que España. Sí. A taxa de crecemento do desemprego é de un 42%, cando é o doble da taxa de crecemento do desemprego en toda España. Sí, poden revisalo cando vostedes queiran. Temos 64.000 parados máis, temos 25.000 familias con todos os membros en paro, hai 88.000 ocupados menos en Galicia, cae o PIB no diferencial o 75%, pero iso a vostede parece que evidentemente lle dá igual. Eu lle pregunto claramente, señor presidente, me pide a min apoio, lle recordo un tema menor. Onte non se votou ningunha lei. Onte se votou unha emenda á totalidade. De outro partido que non hubo que votar a lei, por iso que creo que non lle informan ben os seus asesores. Mire, acordos é o que estamos pedindo. Acordos para os 4 grandes problemas de Galicia. Galicia, señor presidente. Os grandes problemas que ten este país: desemprego, recorte de dereitos sociales, caída ou dificultades extremas do sistema financeiro, vostede enterrou xa a reforma do sistema financeiro, e a dificultad no acceso ao crédito e á liquidez dos homes e mulleres deste país. Eu creo que vostede, como presidente de Galicia, tería a obriga de buscar un acordo as forzas políticas para sacarlo adiante. E co tema do IGAPE, non vale esconderse dentro da concha, señor presidente. Vostede é o presidente de Galicia, é o responsable da Consellería e é o responsable de un organismo que hoxe están deteñidos os seus dirixentes. Vostede ten que, hoxe mesmo, transmitirlle a Galicia unha decisión contundente que garantice a revisión de todo o que levan feito estes señores e que garantice que desde hoxe mesmo non se vai a paralizar. Mentras estén deteñidos a dirección da cúpula do IGAPE, quen é o responsable dos trámites? Quen é o responsable de dar transparencia? Quen é o responsable da confianza empresarial? Quen é o responsable de garantirlle, máis alá do análisis judicial, que obviamente faltaría máis que vostedes non den apoio total? Pero, oiga, señor presidente, vamos un pouco máis alá. Habrá que revisar as concesións que diron esta mesma xente. Habrá que garantizar a fluidez de crédito a partir de agora. Habrá que poñer alguén ao fronte desta situación. Por eso que eu entendo que o tema ten que ser duro, doloroso, remato, pero estamos probablemente ante o maior escándalo da súa legislatura. E eu o único que lle pido, presidente, é que non convirtamos este escándalo nunha batalla entre todos. No momento fai falta axuda á economía. Vostede non pode agachar a cabeza cando a ferramenta de máxima axuda económica ao noso país está nin máis nin menos que deteñida na policía. Moitas gracias, decir que vai esperar non nos chega. Por eso, señor presidente, acordos os que vostede queira, plantexe e podamos levar adiante. Pero hoxe ten un compromiso para lavar a imaxe de Galicia en Galicia e en toda España. Nada máis e moitas gracias.